A Biblioteca Nos acolleu a inauguración da exposición dos traballos realizados polo alumnado das diferentes disciplinas que se ensinan na Escola de Artes e Oficios da Deputación: debuxo, pintura, talla en madeira, modelado en barro e olería. Comeza así unha nova andaina deste centro, activo desde hai 132 anos, sendo unha das escolas destas características máis antigas de Galicia. A inspiración na creación e desenvolvemento da Escola de Artes e Oficios en 1892 foi tomada do movemento británico Arts and Crafts de William Morris na segunda metade do século XIX. Pouco máis dun século despois, nos tempos da tecnoloxía digital, incluída a intelixencia artificial, que pese a que exercen un desapego da creación manual, na Escola de Artes e Oficios esta disciplina segue a manter o seu pulo con notable crecemento do número de matriculados, albiscando así un futuro esperanzador para as artes e os oficios manuais na provincia. No que atinxe a esta exposición, cada obra pertence a diferentes fases do proceso de aprendizaxe, desde alumnos de primeiro ano ata veteranos con anos de práctica. O academicismo mestúrase cunha visión vanguardista, poñendo en valor o desempeño técnico e estético dos oficios, pero sen esquecer a función expresiva e comunicativa intrínseca nas artes plásticas.